Cerca de 1 millón de euros. Repite comigo, cerca de 1 millón de euros públicos. E o Centro de Inserción Social de Belvís segue pechado. Desde o CIN pedimos información oficial. A resposta do Concello é vergonzosa. Non hai data de apertura. A obra está sen rematar. Non saben quen o vai xestionar. En tampouco saben como. É dicir, tiraron centos de miles de euros e nen sequera teñen un plan. A responsable directa é a concelleira de Benestar Social, María Rozas. Leva anos falando de dereitos de inclusión, de políticas sociais, pero cando hai que cumprir, a realidade é un edificio baleiro, abandonado e sen uso. E atención, o abandono é tal que o centro pode ser ocupado legalmente en calquera momento. Isto é o que lle chaman política social. Isto é gobernar para a xente. Desde o CIN dicímolo claro. Ou Rozas se pon a traballar dunha vez ou que marche. Santiago non pode seguir tolerando este nivel de ineficacia, improvisación e falta de respeto polos cartos públicos e polas persoas que máis o precisan. A dignidade non se pode agardar. O CIN está aquí para poñer luz onde outros prefiren silencio.